Bueno, temos media hora, pero para facer as preguntas eu teño varias preguntas, pero non vou empezar eu xa que estou aquí co uso da palabra. A primeira, a Beatriz, queríalle preguntar, porque houve un momento en que, despois de Celtia, houve unha diversificación na área humana, na área agraria e na área veterinaria, non? Mm. Agora parece que as dúas áreas fundamentais son a humana e a veterinaria. Que pasou coa agraria? Desbotouse? Porque, non, porque a agraria ten sobre todo un valor sentimental importante por unha cousa que ti coñeces, supoño perfectamente, que era os cadernos ZZ, non? Que foi das primeiras publicacións, vamos chamarlle científicas, ou polo menos de divulgación científicas en galego. Foi un fito nese sentido. E foi Celta, co almanaque ZZ, non? Entonces, para min é unha referencia sentimental, non? Eu sei que define de alguma maneira a área agraria, non? De Celta. Entonces, pero che preguntar que pasou con ela, desbotouse, en fin. No, todavía hay una parte agraria que sigue vigente, que sigue funcionando, que es Singenta, si lo digo bien, que está fuera de lo que es el grupo Cendal, y una parte química, puramente química, que no eran los cuadernillos celtas, pero era el famoso ZZPAF, ¿no? Sí. También era origen del grupo Celtia y que también sigue funcionando y creciendo. Esta última que se llama Celnova, Celnova Celtia, el presidente también es Pedro Mm. Fernández y siguen funcionando y siguen, O sea que sí. internacionalizándose. Del cuadernillo no lo sé, el cuadernillo ese agrario la verdad es que lo desconozco. Non sei, coido que xa me parece que xa non se edita. Yo, aprovechando que tengo la palabra, solo una puntualización a lo que dijo Hilariño. La financiación es fundamental para seguir creando, ¿no?, esa Galicia moderna, europea y competitiva, pero también el talento, que a veces va unido, ¿no? El atraer talento y retenerlo. Creo que en un campo como la biotecnología y en concreto la de la salud, que tiene una formación in-house de 2,5 años como mínimo, ¿no? Para que una persona sea autónoma, pues también es importante, porque al final sin personas no podemos empujar más, y creo que es otro de los retos que seguramente tenemos en la mesa. Sí, bueno, se me permites, enlazando, non? Sí que tamén Bea o sabe porque traballa moito con nos neso, démonos conta fai anos da importancia que va ter o talento no desenvolvemento de empresas que teñen unha necesidade de coñecemento tan elevada como son as do noso sector. Por exemplo, a primeira FP Dual de Galicia a fixemos nós, ao clúster de biotecnoloxía. Pero non só eso, o sea, traballamos cos tres principais másters que teñen as tres universidades galegas en Galicia, que son o máster de biotecnoloxía aquí da Universidade de Santiago, o máster de biotecnoloxía avanzada da Universidade de Santiago da Coruña e Vigo, e o máster de bioinformática da Universidade de Coruña. Cos tres másters traballamos e, de feito, creamos un máster, unha especialidade de MBA para de xestión de empresas de biotecnoloxía, xa que detectamos que había esa necesidade de persoal científico que non tiña coñecemento de xestión de empresas, entón o creamos o ano pasado en colaboración cunha escola de negocios e van 2 edicións totalmente exitosas, ¿no? Con un gran número de alumnos que é realmente sorprendente. Pero non só eso, dentro de menos dun mes colaboramos coa Asociación de Biotecnólogos Estudiantes na súa xornada que van a organizar en Santiago con 200 alumnos. De feito, Mabel Loza, directora do CIMOS, e eu mesmo damos unhas conferencias tamén para traer ao talento xoven ao ámbito da biotecnoloxía. Estamos agora mesmo a traballar para o ano que ven xa nun hackathon co Imperial College de Londres para traernos a estudiantes de doctorado do ecosistema de Oxford, Cambridge, Royal London School, Imperial College, aquí a Galicia, a colaborar coas tres universidades, cos estudiantes de doutorado de biotecnoloxía das tres universidades galegas en retos que planteen empresas no ámbito da biotecnoloxía. Es decir, é unha rareza que un clúster industrial
faga tantas accións con estudiantes e, de feito, eu creo que calquera alumno que aproba a carreira xa me coñece a mí. Eso non é normal coñecer o presidente dun clúster empresarial sen embargo, os alumnos de biotecnoloxía todos xa saben o que é bioga. Xa nos siguen en redes, tamén as cosas como son, porque o noso community manager ten 22 anos, entón é a maneira de entrar con xente xoven, deixar a xente xove a responsabilidade que faga estas cousas que a fan mellor que nós, e temos moitísima presencia con esta xente xove, co talento, para conseguir que quede fixado aquí en Galicia. Mira, a última pregunta que quería facer eu era precisamente, ti falabas de que, bueno, o ámbito da biotecnoloxía é moi amplo, cobre moitísimos aspectos, pero ti decías que podía en Galicia haber 2 ou 3 ou 4, non sei, ou un núcleo máis ou menos duro do que podía ser o futuro con máis éxito de Galicia. A túa opinión nese sentido, pódemela dar? Sí. Aparte, para mí, o sea, podeme equivocar, por suposto, ¿no? Porque estamos falando aquí adiviños, pero hai dos ámbitos nos que creo que podemos ser líderes desde logo a nivel nacional e ser referencia a nivel europeo. Un deles, ben, como comentaba, polo CIMUS, que teñen a fábrica de medicamentos, de novos medicamentos, impulsada por Mabel Loza, coa experiencia, coa gran experiencia de Carracedo, porque ao final, como comentaba, estes son ámbitos moi complicados e necesitas xente que sea especialmente boa para poder crear estas cousas. Na Universidade de Santiago, esas dos persoas están a facer un traballo increíble durante estes últimos anos e agora están tendo un gran reflexo. Isto ben apoiado, además, agora mesmo con novos fondos, por exemplo, a dotación que acaba de conseguir o CESGA, o Centro de Supercomputación, como unha nueva factoría de inteligencia artificial para o desenvolvemento de fármacos, pois vai axudar moito neste campo. Isto non queda só na biomedicina, porque, por exemplo, eu o traballo que fago en Estrella Galicia está moi vinculado co desenvolvemento de novos fármacos, só que eu o fago con moléculas naturais aplicadas á alimentación funcional. Pero, no fondo, é a mesma base técnica. E aí creo que está a segunda posibilidade que tenemos en Galicia. Por un lado, estes desenvolvementos que poden surdir ao redor do descubrimento de novos fármacos e, por outra parte, na alimentación funcional. Nós temos unha gran riqueza biolóxica, porque temos unha gran riqueza de ecosistemas en Galicia, dende mar a tamén o interior, esa posibilidade xenética, que no fondo é riqueza xenética, a podemos aproveitar para xerar novos alimentos funcionais que para mí van a ser a vanguarda no futuro. Agora mesmo xa temos a fábrica de proteína, de purificación de proteína de orixen lácteo máis grande de España, en Teixeiro, e tamén agora mesmo se está a facer a fábrica de proteína procedente de proteína vegana, de procedente vegetal, máis grande de España, unha das máis grandes de Europa e a máis grande se consideramos o uso de subproductos. Xa é unha referencia. A partir de aí, que sería o bo? Que se temos as fábricas dos ingredientes, que xurdan empresas que utilicen esos ingredientes para xerar novos produtos alimenticios. Non quedarnos só no ingrediente, sino tamén ter ese valor añadido e desa maneira aproveitar toda a cadena de valor. ¿No? Entón, se vamos conseguindo ir dando esos pasos, podemos ser líderes nestos dos campos. Eu creo que pola tipoloxía de spin-offs de startups que están a surdir en Galicia, que van moi focalizadas, cubren máis aspectos, pero moitas delas surden nestos ámbitos, eu creo que nuns anos podemos ser unha referencia a nivel europeo, como agora mesmo é, por exemplo, Wageningen co Food Valley, no? Que nese ámbito é posiblemente a referencia que temos en Europa. Máis preguntas? Ti mesmo identificabas o capital o gran problema, non? E un pouco gustaríame saber cal é a vosa estrategia
no capital, é dicir, se fiades moito do capital risco ou se tedes outras perspectivas. Bueno, digo sobre todo porque, claro, aquí Galicia antes do 2013 era unha cousa desde o punto de vista do capital e despois do 2013 outra. Non é o mesmo ter sistema bancario que non telo. E porque o capital risco é o que é. E ás veces dá a sensación de que para certo sentido en algunhas cousas, non? Sobre todo o que está máis demostrado é que para startups, bueno, pode dar un razonable funcionamento. Ahora, para ese salto seguinte, hai os propios especialistas debaten se é máis ou menos eficiente, non? Entón, me gustaría, pero é un pouco que estrategia cal é a... Porque, claro, o capital ao final é definitivo. Decides, por exemplo, isto das proteínas lácteas, isto tal, todo eso va a ser fantástico o día que cerremos ciclos, que vayamos cara adiante. Pero claro, se non vamos cara adiante, nos pode pasar o da celulosa co papel, non? Que nos quedemos facendo celulosa e o papel o faga en outro sitio, non? Ou, bueno, outras cosas das que poderíamos falar, non? Entón, un pouco esa pregunta, como encarades vos, que, bueno, e para felicitarvos, igual, que creo que, en fin, que é unha cosa fantástica, pero creo que, claro, o entorno si cadra non é o máis favorable, porque o capital risco en Galicia, bueno, en calquera mapa que fagamos de capital risco, é un pouco deprimente a nosa situación, non? Ya concentrase moitísimo, como todos sabemos, onde se concentra, non? Sí. Vou dar un dato que eu creo que pode ser referencia. Como comentaba, mañá recibimos os inversores, iniciamos con estas jornadas de Bioinvestor. Cando empezamos a facelas fai 7 anos, tiñamos que pagarlles os avións para que viñan a visitarnos aquí a Galicia dende Barcelona e Madrid para poder participar nestas jornadas. Entonces, desta maneira conseguíamos que vira alguno. Agora mesmo recibimos a 25, entre eles a maioría a muller con máis inversión en biotecnoloxía de España, que vai vir e vai dar unha charla con nós. Esa incluso empezamos a ter chamadas de fondos de inversión de fora de España. Entón, o panorama en 7 anos cambiou por completo. Cal é a realidade? Que é certo que, por exemplo, un proxecto que surde en San Francisco, que surde en Boston, ao mellor o mesmo proxecto, coa mesma idea, a mesma capacidade técnica, ali é capaz de recibir 3 millóns de dólares para arrancar. En Europa se fai esa ronda en Lausanne, en Londres, en Copenhague, pode recibir 1 millón e aquí recibiría o mesmo equipo técnico 250.000 euros. Ese é o factor de escala. É moi difícil combatir con eso, pero xa temos 250.000. Hace 7 anos non tiñamos prácticamente nada. Entón, é o que digo, cal é a nosa situación? É perfecta? Non. Estamos traballando para mellorar. Pero a realidade é que de ter que pagar o avión para que poidéramos recibir algún visitante fai 6, 7 anos, a que de pronto teñamos 25 que veñen, deles 17 veñen de fora de Galicia, e que algúns deles, como saben que o evento máis grande que hacemos o hacemos nos anos pares, vamos facelo no ano 26, xa nos pideron que reservásemos patrocinio no evento porque iban vir e xa querían participar como patrocinadores. Eso es que fai nada era impensable. Entón, como vamos a estar dentro de 10 anos? Ben, pois dentro de 10 anos eu quero pensar que parte do capital galego, porque en Galicia hai capital, sabemos todos, pero en España normalmente o capital o que busca é un tipo de inversión de renta máis fiable, menos de riesgo e que vaya producindo día a día, non? Eu o que quero é que aporten no noso sector a calderilla, o que lle sobra. E con eso é un impulso. É un primer paso.
Como decía, hace uns anos prácticamente non tiñamos nada. Agora xa temos algo. O mellor dentro de 5 anos resulta que xa somos capaces de mover eso e, sen dúbida, en 5 anos o que estou seguro é de que vamos a ter grupos de inversión de capital risco de Europa e de Estados Unidos aquí. E deso estou seguro. Porque xa estamos a falar con eles e o mellor xa os temos o ano que ven. Entón, é un cambio moi importante. Porque isto, como funciona é coa atracción de fondos especializados. Porque o que decía, ninguén quere por diñeiro en algo que non entende. Entón, tes que traballar con fondos especializados e os tes que traer de fora, se non os tes na casa. E non hai estrategias alternativas ao capital risco? Sí, pero é que son empresas de risco. Porque cando estamos a falar dunha menciña ou unha molécula que pode ser un novo fármaco que implica 10 anos de desenvolvemento sen facturar nada, que son 10 anos a poñer diñeiro a fondo perdido. Eso é capital risco pola definición pura do capital risco. É máis capital risco a biotecnoloxía que a informática, que é para o que surdiu o capital risco. Entón, sin capital risco, ti podes chegar a unha escala, pero para dar un salto que te permita abordar un mercado global, que é o que fai falla nestas empresas, necesitas estes fondos que además o fan ben. Non todos, algúns teñen mala fama de que son explotadores, pero non é así. Cando traballas con grupos especializados, eles entenden que a xente que está a traballar no proxecto é fundamental porque é a que teñe o coñecemento, os coidan, os protexen para que se queden ali moitos anos e traballen. Entón, hai que apoiarse neles. De la parte, solo una pequeña, un pequeño inciso, de la parte de la financiación para productos de lo que es biotecnología en vacunas, que decía antes que pueden alcanzar 1.500 millones, o sea, la colaboración pública-privada es fundamental. Sin ir más lejos, en la época del COVID se destinaron 29.000 millones de euros a conseguir 1, 2 o 3 vacunas eficaces. Si no hay esa conciencia de que la colaboración pública-privada y que el dinero público tiene que invertirse en este sector que es estratégico y que además geopolíticamente es crucial también, llevándolo a ese campo, pues nos estaremos quedando atrás. Estamos hablando además que en el campo de las vacunas es la herramienta coste-beneficio mejor de cada euro invertido en una vacuna. La repercusión es entre alrededor de 40 euros de retorno. Sí, bueno, a verdade é que non o mencionei, é certo que no noso sector o apoio da Xunta nestes últimos anos está sendo exemplar. O que pasa é que non quero caer no de fai falla apoio do capital, non quero caer neso, non? Quero que surda unha iniciativa privada que impulse os proxectos. Pero é certo que estános a apoiar moi ben, e agora mesmo estamos na elaboración do tercer plan estratégico de desenvolvemento da biotecnoloxía en Galicia, en colaboración coa Axencia Galega de Innovación, foi clave porque además estamos a falar, como comentamos, dun sector que necesita moitos anos para crear ecosistema. Estamos acostumbrados a que os políticos pensen en 4 anos e, sen embargo, no noso campo estamos a traballar dende hai moitos anos como se ten que facer, pouco a pouco, picando pedra, cun apoio global. Todo o mundo ve estratégico, nos nosos eventos temos representación de todos os partidos sen o máis mínimo problema, todos colaboran para facernos crecer, e eu creo que é unha colaboración exemplar en todos os aspectos. Ben, a última pregunta, Elena, porque xa é Sí. agora. Pregunta, comentario, moitas grazas por a realidade, polo entusiasmo, por a conexión. Como os compañeros desta mesa pois non estabades na apertura precisamente por as vosas responsabilidades, a verdad que soñábamos acabar con unha mesa así,
pensamos que Calvet estaría nestes momentos moi orgulloso de vos, do vosso legado, sobre todo do entusiasmo e tamén da forma de contalo. Creo que dixetes unha cousa moi valiosa. Claro, non podes creer, igual que non podes querer algo que non entendes, pois non invirtes en algo que non entendes. Entonces eu creo que xornadas, actividades como estas, pois nos axudan, e creo que isto é un win-win colectivo, non? Sí, sí. Porque coñecervos tamén nos dá unha oportunidade de contarlo e presentalo. Ti falabas da ciencia e da cultura, de un gran defensor. O profesor Díaz Fierros e o é o Consello da Cultura Galega. De verdad que tervos esta tarde foi un luxo, achegarnos máis. A aposta polo optimismo e pola xente nova non estamos para datos, pero non sei canto do porcentaxe dos traballadores, tanto de Celtia, ti seguro que o sabes, e tamén son de aquí de Galicia, porque creo que é importante atraer, pero é moi importante reter, porque vos sodes de aquí. Entonces non sei que porcentaxes hai, incluso nesa empresa que ten nome de muller, que a química é a cociña en moitos casos, e onde hai sempre moitas mulleres na ciencia, non? Non se reflectía exactamente nas presentacións porque se falaba dunha pluralidade de enfoques, non? Pero non sei se tes algún desos datos e, sobre todo, pois moi agradecida, porque eu creo que nos vamos quedar a sala vacinada para o optimismo, non? E para creer en vos e para apostar. Dende logo, o discurso outro que fixeches que me parece super valioso é que temos que sacar tamén as leiriñas e os marcos e colaborar, porque se vamos xuntos, pois imos mellor e facemos familia e é máis importante, non? Entonces, eso é moi valioso e se tedes algún dos datos, pois moi Yo agradecido. puedo hablar de Zendal, perdón. Yo puedo hablar de Zendal. Decíamos antes que del 2019 al 2021 prácticamente habíamos duplicado. Un porcentaje altísimo de esas nuevas incorporaciones son gente joven. Somos 750 trabajadores y la gran mayoría están en Galicia, viven en Galicia. Es verdad que para algunas posiciones bueno, pues no es fácil conseguir esos perfiles, pero desde luego Zendal es una empresa diversa, porque incluso hemos llegado a contar hasta 8 nacionalidades, pero residentes en Galicia, pero la gran mayoría son gallegos y gente joven. El sector farmacéutico, bueno, yo creo que tiene un valor añadido más, que es que crea, lo decía antes, Vilariño, es que creaba empleo de alto valor añadido que se queda en la tierra y que aporta. Y además son empresas que apuestan bastante por la mujer, no solo en la marca, que lo podemos defender porque el 50 y ahora no tengo el dato actualizado, pero entre el 54 y el 56% son mujeres. La directora general es una mujer, en el equipo directivo hay varias mujeres, no solo arriba, sino, digamos, en los bandos intermedios, que son los que al final queremos potenciar para que en su día sigan ascendiendo. Pues alrededor del 50% son mujeres en nuestro caso. Me permitides unha pequena anécdota de cando se monta, bueno, a planta de Lonza, xa tivo outros propietarios anteriores. Lonza compra a fábrica como unha especie de situación intermedia antes de poñer en marcha de Singapur. A idea de Lonza era producir aquí un poquinho e pechala. O caso é que co tempo non a pechou, sino que ampliou. E por qué? Porque resulta que producían a fábrica de Lonza é unha cousa moi artesanal, é unha fábrica que necesita moitísima especialización. E resulta que teñen operarios, neste caso operarias, cunha capacidade técnica manual de hai moitísimos anos. Entón, esa experiencia acumulada de nais a fillas, porque son basicamente mulleres as que traballan ali, nestes cultivos celulares, fixeron que a fábrica de Lonza de Porriño sexa as que teñen os títulos máis elevados do todo o grupo. E o que fixeron é que non poden pechala porque é máis rentable. É dicir, estamos falando desa tradición que no seu día empezou hai moitísimos anos o Grupo Celtia, e que toda esa tradición amanuense, ao final,
tradúcese en que é un valor engadido, é que é un valor en positivo, é que é como si tes a materia prima, neste caso a materia prima é realmente a capacidade de traballo humano, non? E iso é un valor que temos que preservar e temos que manter. Bueno, no, remata ti. Perdón, simplemente quería recoller as últimas palabras de Elena. Eu ofrezo o Consello da Cultura Galega. Nós non podemos ser socios inversores, está claro. Pero si ofrecemos un espazo que ademais de ser un espazo de encontro entre moitas facetas diferentes da cultura. Nós sempre defendemos que a cultura non é só cultura humanística, sino tamén científica e tecnolóxica, e demostrámoslo todos os días e todas as semanas, non? Pero tamén é un espazo que foi creado para a defensa, promoción e difusión da cultura galega nese concepto amplo de cultura, non? E é un espazo tamén, nos basámonos moito, apoiámonos moito no tecido cultural galego, que comprende tamén o tecido universitario, o tecido dos centros de investigación, universitarios ou non universitarios, naturalmente, pois calquera outro tipo de organización dentro da sociedade que camíe nese sentido, non? Entón, nós queremos que a sociedade sexa unha sociedade ben informada, que poida crear opinión sobre bases, que sexa tamén unha sociedade que confíe nas posibilidades, nas súas propias posibilidades, porque a sociedade chea de talento, de compromiso e de ganas de facer cousas, non? Entón, tamén, bueno, esa confianza nas súas propias posibilidades, que vos tamén reflexabades nas vosas intervencións, tamén é o que dá, pois, ese plus de autoestima que tantas veces botamos de menos, non? Entón, nese sentido, sería un placer que nos ofrecemos o espazo, pero nos necesitamos que vos veñades ao espazo físico ou non tan físico para achegar tamén, pois, os vosos resultados de investigación, as vosas inquietudes, os novos avances que se producen, calquera tipo de interacción con esa sociedade que quere recibir coñecemento, que quere recibir o avance do coñecemento e ser informada por quen ten unha voz autorizada, pois nós estaríamos encantados de tervos aquí connosco.